Mari Carmen e Quini levantou da súa vida nesta casa de Chapela, en Redondela. Construírona os seus pais hai 50 anos e aí viven todos xuntos. Xa se viran afectados pola construcción da P9, pero agora, coa ampliación da autoestrada, aseguran que non poden vivir xa aquí. Din que coas obras houbo corrementos de terra que obrigan a pilotar a casa. Si eu poño a 50 centímetros da casa un tubo en diagonal e vou meter un tubo de 9 metros, 8 ou 9 metros, chega ao medio da cementación da casa. E dixenlle que non, parei, non? Parámolo e non seguiron. E bueno, a ver que é o que fan. Nos quedamos aquí pegados, eles non, nos queremos que nos expropien, porque es que aquí non vamos quedar ben. Pegan tanto a autopista, pegan tanto este carril, que nosa casa está se agrietando. Meus pais, que son xente maior, estamos cada 2 por 3 con eles nos médicos, porque aquí non se pode vivir. O ruido é impresionante, a casa móvese, aquí non se pode vivir. Eles dicen que sí, que isto é normal, que é normal. Que estamos vivindo un suplicio aquí. Isto aquí non nos soportamos, estamos deixando da man de Dios e ríense de nós canto queren. Porque se vamos aí e dicimos algo, ríense de nós. As miñas fillas ríense delas, o meu home ríense de min ríense tamén. E isto é un escándalo. Neste mesmo camiño había outras 3 edificacións que si foron expropiadas e demolidas. Si amplían o carril, queda máis cerca, máis capacidade de coches, a casa, pues, imagínate, se ahora temos 70 decibelios de ruido, imagínate despois, o sea, é insoportable vivir aquí. Non estamos en contra ampliación, vamos a ver, nós non estamos, pero claro, o que non podemos é que acaben con nosa salud. Nós tiñamos un patrimonio, meus pais fixeron esta casa, é un patrimonio que temos aquí e agora isto xa non ten valor ningún, non ten valor ningún. A familia di que coa creación do novo carril da autoestrada a súa vivenda queda devaluada e tamén inhabitable.